Hola, somos Equipa da Través Editora e estamos a presentar o libro Leandro Lamas, unha xoia, un libro xoia sobre este pintor. O certo é que estivemos aí varios meses traballando intensamente, facendo unha pesquisa, procurando construir unha narrativa para explicarvos a vida e a obra desta figura. Unha figura que é importantísima, non? No imaginario colectivo de Galiza, porque está en todos os lugares, en todos os recunchos, muros, moitas casas e moitos lugares de Galiza, e agora tamén está neste libro que fixemos, donde tedes aí máis condensadinho. Un libro que para min é un presente, que considero que non son merecedor del, pero teño que recoñecer que me fixo moi feliz. Ademais de facer feliz a Leandro, cousa da que estaremos sempre orgullosos e orgullosas, a nosa intención era facervos felices a vos, entregarvos isto para todos e todas vos. Un día veñen e van.